Ola, Silvia, que nos vas ensinar hoxe? Imos xogar ao acocho? Ou que contas? 1, 2, 3. Escondite inglés. De toda a vida. Escondite. Podemos xogar ao escondite en galego. Pois esa opción non é normativa en galego. E logo, Silvia, quen decide iso? A palabra escondite Escondite. non a acepta a Real Academia Galega. Ou sea, que se di de outro xeito. E logo, que nomes recolle a Real Academia Galega? Só So. recolle agocho, acocho ou escondedoiro. Pero, Silvia, en serio? Non é broma. Non é unha broma. Escondedoiro. Estou algo perdida. Como fago daquela? Daquela, xogar ao escondite non vai ser posible. Terías Ter. que xogar aos agochos, aos acochos ou á lebre escura. Entendido, Silvia. E o escondite inglés? E o escondite inglés só pode ser 1, 2, 3. 1, 2, 3. Zapatiño inglés. Sen mover as mans nin os pés. Moito aprendo contigo. E hai outro xeito de dicilo? 1, 2, 3. Zapatiño quieto é. Zapatiños. Zapatiños. Zapatiños si, escondite non. Aprende galego con nós na nosa canle de YouTube, Instagram, TikTok e Facebook. Palinqueocho eu. Eu.